también paga Mini Coco. Sí, no, decía otro. A ver como o chollo. A remuneración total do conselleiro delegado de Stellantis sube un 56% hasta os 39,5 millóns de dólares en 2023. Ten collóns o tema, Rosi. E hoxe nos acaban de dicir que nos apagan beneficios a pesares de que incrementan os beneficios con respecto ao ano anterior, vai a ser incluso menor co ano anterior, que xa foi menor que os anos precedentes. Co cal, o sea, incrementan beneficios e nos reducen a nosa paga. La famosa paga de comisiones. Decían algúns que eran gracias a eles. Ti que opinas? Eu opino que quita aí os afiliados de comisións que che dixo a ti o superdelegado hoxe, que si non estabas contento, que adonaras. Pregunta aos afiliados de comisión si miran que lle parece pouco que adonen a Caritas ou a Tavares ou a ONG. Que pouco adonar. Non, se lle dixen que o único donara foi o pelo, pero... O sea, que defendan a paga incluso máis co propio sindicato da empresa cando a todas luces é inferior e, lóxicamente, ainda endurecen os requisitos. Porque outras cuestións que aquí están omitindo é que agora hai que ter 180 días de alta en 2023 para cobrarla este ano e estar de alta na plantilla 31/12/2023. Co cal vai haber moita xente xa eventual que antes tiña que ter únicamente 90 días de presencia na xeración e ainda que estuvieran fabricado non cobraba esa paga, que ahora tamén a vai a perder. Sin entrar, que a partir de ahora, deste cobro desta paga, tamén van a penalizar as incapacidades temporales, no 70%. Co cal, te van a castigar dúas veces. E o venden como un logro. Ahora, en vez de chamarlle paga Coco, que lle chamen paga Mini Coco. Sí, no. Disfrutar de lo votado, decía outro. Bueno, é o que hai. Pois nada máis, compañeros. Este é o que temos ou o que merecemos, non o sei. Pero vai sendo hora tamén que empecemos a reflexionar e en vez de darlle palmadiñas a algúns na espalda, pois igual temos que empezar a criticar estas políticas. Bueno, pois nada, a seguir peleando que non queda outra.